seguinte en falar é Xesús Ende, que é mestre escritor, se alguén non sabe, é autor do Medellín Galiza, un libro que fala de bastantes experiencias de neofalantes, fala, por exemplo, dunha cativa que non sabe moi ben que arrancar as súas primeiras palabras no castelán que falan os seus pais, o galego que falan os seus pais entre si cos seus avós. Tamén ten outras historias de un que perde a lingua, que recuperala, un manual para falar en galego, e tantos outros textos. Logo, que mellor persoa para que nos fale da súa experiencia tamén como neofalante, e se ten tempo que nos detalle unha cousa que fala no seu libro, que a ver como se falla a Ouija o espírito de Castelao, porque boa falta fai. Hola, escoitase. Pois agora miremos, sería interesante apagar a lámpara e empezar a facer algo aquí entre todos e todas. Contos así un pouco a miña experiencia. Eu, como moitos de vós, moitas de vós, pois fun destes nenos e nenas que cando pequeniño pois ten experiencia de que a xente maior pois se fala en castelán. Eu así estou utilizando agora sobre unha lei non escrita que temos os galegos, que ata que non temos 65 ou 70 anos non venemos o respeto de que nos falen en galego. Hai un filme que se chama Linguas Cruzadas, que dirixiu María Llaña, onde hai un rapaz da Coruña que en un momento da entrevista pois di, bueno, yo sei un señor mayor que me hable en gallego, yo le hablo gallego. Entón, vaya, tampouco hai que esperar a ter 70 anos para que a xente me fale galego con normalidade. E a miña experiencia pois é seguramente pois moi común a que tedes moitos e moitas de vos. De feito, mirad que así hai anos, cando estaba estudando para as oposicións, pois era un pouco despois. Saíran as enquisas sobre o seu galego e eu identificábame con un 16% da xente da miña idade que empezáramos a falar en castelán e que hoxe falamos en galego ou só galego. De cada 100 que da miña idade, teño 38 anos, pois empezamos a falar en galego 16, digo que empezamos a falar en castelán 16, hoxe falamos galego só ou máis galego, non? Ten non sei, moitas historias humorísticas. O certo que a historia da Ouija con Castelao foi destas cousas que olvidas durante moitos anos, porque se converte casi nun trauma, e que despois, intentando recordar a gran pregunta, non? De por que empezaría aos 17, 18 anos a falar galego, non? Levei un golpe na cabeza, ou que factores se xuntaron, non? Para ter a fórmula, non? Para que a xente que realmente queira chegarse a nosa lingua pois poida facelo máis facilmente, non? E o da Ouija pois foi unha situación así un pouco surrealista. Eu debía ter 13 anos, era un día das letras galegas, e daquela había aulas, non? Entón chegou a profesora de lingua galega cun tabuleiro debaixo do brazo, un vaso e máis unha vela, e dixenos: rapaces ou xente que me dixo que non fixera isto nunha clase, pero vou facer, porque non vexo a mellor forma de coñecer o pensamento de Castelao que falar con ela. Hoxe vamos facer a Ouija co espírito de Castelao. Entón, vamos baixar as persianas, puxemos unha vela ali no chan, puxo un vaso dado a volta, sentamos no chan cas mans sabes como é, non? Entón, a mí dixo José Luis, porque eu quero chamarme José Luis. Díxome, pon o dedo encima do vaso. Entón puxo o dedo encima do vaso e a profesora empezou: Afonso Daniel Rodríguez Castelao, pai da patria, irmão Daniel, estás aí. Entón senti unha vibración no corpo e o vaso moveu-se para ese poi, non? Entón dixo, profesor, estamos falando con Castelao, alguén quere facerlle unha pregunta? E houve un rapaz que lle preguntou: está por aí Rosalía? Dixo Castelao: está como Aurelio Aguirre
dando un paseo pola Alameda. Isto non o puxe no libro, foi a Crónica Rosa. Dicían que o relevo que era amante, Rosalía, non? Pero por respeto a Murguía non o puxe no... E despois outro preguntou, que música che gusta? E dixo Castelao, Rolling Stone. Estive falando con Castelao, non recordo máis detalles, só que ao final, antes de que acabara a aula, dixo a profesora, a mellor que Castelao facernos unha pregunta. E, efectivamente, colleu Castelao e preguntou, e vos falades galego? E ali falaba todo o mundo galego, habitualmente menos eu. Entón empezaron, sí, eu tamén, eu sempre, a mí justo a mesma cosa. Sí, Castelao. Eu quedei calado, non? Pero falou Castelao e dixo de ti. Entón dixe, Castelao, yo non hablo gallego, pero te juro que empiezo mañana mismito ya. Non foi así tan rápido, ainda tardei uns anos, pero iso deu para moito pensar, non? Non sei, hai unha historia que é moi interesante, xa desde aspecto máis técnico, non? Hai un sociolingüista vasco, Sánchez Carrión, que ele fala que hai 3 elementos que son importantes para que alguén se chegue a unha lingua, non? O primeiro elemento é a motivación, as actitudes positivas que hai nesa lingua. Así que iramos a aprender inglés, se nos apuntamos a unha academia de idiomas, o ruso, non? Temos que ter unha actitude positiva, non? Despois, hai outro elemento que é o coñecemento da propia lingua, desa lingua que queremos usar, non? Normas gramaticais, vocabulario, todo este tipo de cousas. O terceiro elemento é o uso práctico que facemos desa lingua por escrito ou falado, non? Entón, normalmente, en linguas nas que a sociedade fala normalmente, o proceso comeza no uso. Os bebés, eu teño unha nena agora que non vai ser neofalante, porque está a falar galego, empezan polo uso, non? Entón di ca, daría un mes din can, non? E van coñecendo a lingua usando, non? Sin embargo, os neofalantes de calquera lingua empezamos pola motivación. Houve algo aí que nos levou a en algún momento a chegarnos a lingua como falantes, non? Se vos fixades, bueno, tamén é un circuito. Nós, os neofalantes, cando comezamos a falar galego, eu recordo que tiña 18 ou 19 anos, o meu galego era un galego moi formal, era o galego que aprendía no instituto, non? Porque era un galego sen castellanismos, sen trazos dialectais, non? Era un galego que para moita xente é artificial, efectivamente artificial, porque é como se falásemos un galego formal en todos os ámbitos. Dadevos conta, recoñecedes esa historia, non? E despois tiven que aprender os outros registros da lingua, non? Eu recordo, por exemplo, porque eu empecé a falar galego en Viveiro. Meus pais estaban traballando lá, entón meus pais son de Padrón. E un día cheguei a casa, pois iso, a primeira semana empecé a falar galego, non? Dixen a miña nai, mamá, onde están as zapatillas? E dixen a miña nai, zapatillas. Ti non sabes falar galego? Dixen, logo, onde están as zapatillas? E dixen, zapatillas. Non, entón, son ese tipo de registros que despois vas adquirindo o uso, non? É dicir, hoxe en día, de feito, xa pola miña ampla experiencia, xa teño 38 anos, estou intentando conseguir o dialecto courelán, porque estamos mañana en unha casa e intento xa meter o tú, a ese tipo de cousas, non? Este proceso de aprendizaxe, non? Pois é o que fan a inversa, pois os paleofalantes, non? A xente que empeza a falar galego de pequenos, que despois adquiren na escola, se teñen sorte, ou deberían adquirir, non? Pois o galego formal, non? Entón, a sociedade que temos hoxe en día, pois, compónse dese tipo de falantes en diferentes niveis, non? Xente que se achega ao galego, pois, como Daria, desde fora, hai moita xente estranxeira, vedelo, sobre todo teñen esa visibilidade a través das novas tecnologías. E despois nos mesmos, non? Eu, que son profe en Vila de Cruces, onde todo o mundo prácticamente fala galego desde sempre lles digo, o primeiro día de clase, que moitos deles que falan mellor galego que a mí, non? Pero que ali que teñen que aprender o registro formal, non? Porque é un registro que non utilizan habitualmente, non? Entón,
non sei, despois seguramente podamos falar así, contar así outro tipo de experiencias. Hoxe atopei un texto que se titula, que escribí no ano pasado, titúlase Falas menos galego que un teletubi. Porque eu daquela sentime un pouco así. Eu cando era encender a televisión e ver os, non sei que dibuixos animados había daquela na TVG, non? Pero dicía eu, que me falan ao galego? Chegaba a sentir envexa, non sei se era son pouco, non? Pero de Krilin, a cara de Krilin, non? Era algo que dicía, como vai poder falar galego mellor un dibuixo animado xaponés que a min que nacín aquí, que son daqui de toda a vida, non?